non hai que buscalos nos libros da historia, nin nos monumentos, senón no noso propio contorno, nas nosas familias, no traballo, no acontecer diario. Están na memoria dun fillo de pais admirables, na lembranza dun discípulo de mestres que souberon inculcar a verdadeira sabedoría, nas vivencias do compañeiro, dun profesional cabal e honesto. As bandeiras dos nosos países erguéronse en tempos duros, nos que era difícil manter a esperanza. Merecen tamén unha medalla, aínda que sexa simbólica, por construir entre todos unha casa común na que sentimos libres, iguais e fraternos. Será difícil semellarse a eles por moito que o intentemos. O patriotismo máis fecundo é perdorable e o seu. Son os seus valores os que recobran forza nun mundo onde espertan bellas ideas de dispersión, de insolidaridade e de autarquía. Os galegos aprendemos durante a nosa andaina pola historia que os povos aparentemente pequenos non están condenados a ser cativos, senón que de tecer redes de cooperación e colaboración saben. Os galegos aprendemos que o noso non se salvagarda con murallas sempre expugnables, senón facendo presente en grandes conxuntos que respeten as diversidades. No mundo de hoxe, camiñar en solitario é retroceder, ser vulnerables, estar a mercé das adversidades. Os peregrinos que chegan a Santiago saben que o mellor do camiño é sentirse parte dunha corrente humana que comparte sentimentos comuns. Manuel Gallego Jorreto forma parte da corrente da grande arquitectura con vocación de posteridade. Na súa obra hai unha síntese de proxecto e contexto que é tanto como dicir do autor con Galicia. Trátase dunha arquitectura con raíces que absorben o mellor da terra e polas abertas a todas as influencias. É unha característica común a Molezún, de la Sota, Cenreiro ou Villar, por citar creadores admirados por este protagonista desta cita do Día de Galicia. Gallego Jorreto foi o autor designado polo goberno galego da época para facer a casa residencia o presidente da Xunta. Digo que hai unha síntese de proxecto e contexto porque edificar diante, en fronte, que non enfrontado, a catedral era todo un reto arquitectónico. Podía facerse mal, podía facerse ben ou podía facerse excelente. Agora xa, en Compostela, Montepío forma parte da paisaxe. E non era fácil. Non era fácil integrar aquel edificio no monte, en fronte á catedral, porque poderíamos perder a capacidade para ver un monte limpo e un monte digno, digno da Catedral de Santiago. Alí viviron distintos presidentes da Xunta, o presidente Fraga e o presidente Touriño, e agora, de momento, vivo eu. Gallego sabe en que lugar durmen os presidentes e en que lugar se ducha. Gallego sabe casi todo de nós, e nós nos sentimos acollidos por Gallego. Alguén chamou a Francisco Leiro Sísifo confuso. Porén, habería que entender o paralelismo non como incapacidade para chegar ao cumio, senón como insatisfacción. Pero non é a insatisfacción a enerxía que move o artista. Nese triángulo creador que forman Cambados, Madrid e o barrio neoyorquino de Tribeca, o noso escultor segue sendo un home que dialoga coas árbores, coa natureza enteira, para extraer dela os seres
que celosamente oculta. Cando lle comunicamos a Leiro que tiñamos previsto levar o día seguinte ao Consello da Xunta a súa denominación como Medalla de Ouro de Galicia, quedou unhos segundos calao. Díxome que non o merecía, que era excesivo ese recoñecemento e que non o fixera pasar por estos momentos.